Que tal, como están? Benvidos. Hoxe producíanse reaccións por parte de toda a oposición á proposta presentada onte polo Goberno local para modificar a ordenanza de ocupación da vía pública, que inclúe a polémica normativa sobre os vaos. PP, PSOE e BNG felicitábanse e aplaudían esa decisión de Compostela Aberta para que non sexan as comunidades de propietarios as que teñan que pagar os arranxos das beirarrúas ao seu paso por diante dos garaxes. Iso sí, piden que se suspendan os expedientes abertos xa a 13 comunidades. O concelleiro Xanduro presentou onte primeiro a oposición e logo a prensa a súa proposta de modificación da ordenanza de ocupación da vía pública, uns cambios que inclúen eliminar a obrigatoriedade de que foran as comunidades de propietarios as encargadas de arranxar os desperfectos das beirarrúas ao seu paso polos garaxes. A medida foi aplaudida por PP, PSOE e BNG, aínda que a ven insuficiente. Os nacionalistas creen que hai que paralizar os expedientes abertos a 13 comunidades mentres non este a lista a modificación da ordenanza. Desde logo non facía falta ni siquiera a supresión dese artigo na ordenanza, o que facía falta é que non houbera unha interpretación torticeira e confiscatoria. En calquera caso, creemos que esa rectificación non é completa mentras non se lle dé unha solución a eses 15 expedientes que actualmente están vivos, non? Tanto xente que xa accedeu a esas reparacións como xente que recurre ás mesmas, non? Na mesma liña, Paco Reyes tamén pide a suspensión cautelar dos expedientes xa iniciados. O voceiro socialista vai máis alá e solicita a Compostela Aberta que cumpra o acordo plenario polo que se pedía unha ordenanza específica de vaos e non unha simple modificación da ordenanza actual. A nos o que nos parece ben é que recoñeceran que estaban equivocados. O que non nos parece tamén é que o recoñeceran parcialmente, que isto o alonguen tamén no tempo, e que non se faga unha vez máis caso do que se aprobou no pleno, é dicir, no pleno, ademais, cos votos de Compostela Aberta. O que se aprobou foi unha ordenanza específica de vados, como teñen outras cidades, non entendemos esa reinterpretación a posteriori do seu propio voto. Alejandro Sánchez Brunete lamentou que Compostela Aberta creara un conflito onde non o había. O edil popular cree que o problema non estaba na ordenanza en sí, senón na súa interpretación. É unha reforma que nos cualificaríamos de casi de innecesaria e de perigosa. Digo de innecesaria porque o problema non estaba na normativa, o problema estaba no cerebro do goberno, o problema estaba na interpretación que o goberno facía da normativa. O alcalde agarda que a oposición sexa máis constructiva e colabore na modificación da ordenanza máis aló dixo de posturas prefixadas. En canto aos expedientes xa abertos, Martiño Noriega confirmou que seguirán adiante. Non sei se a oposición ten vontade en participar da nova redacción da nova ordenanza ou se sigue instalada nun guión precociñado que ten que ver con 13 ou 15 notificacións de 1.600 vados. Para nós, o que é o uso do espazo público é moito máis importante que iso. Por certo, que dende a oposición pedironlle de novo ao goberno que faga unha regularización dos vaos existentes despois de coñecer que dos 16.000 rexistrados, 3.000 están fora da lei. Outro dos temas que ocuparon a actualidade municipal da xornada foi a estación intermodal e que hoxe produciuse unha nova reunión na que a DIF xa deu máis detalles dese proxecto para unir as terminais de tren e de autobuses. O goberno local tería pedido varias modificacións que en principio serían aceptadas. O concelleiro Jorge Duarte volveu hoxe a Madrid para pechar máis detalles do proxecto da intermodal. No encontro entre Concello, Xunta e Fomento, a DIF deu a coñecer a actuación e os cambios incluídos. Neste senso aceptouse a demanda do goberno local de ampliar a plataforma peonil de 6 a 12 metros e incorporouse no proxecto a instalación dun ascensor para a zona de Ponte Pedriña. O voceiro socialista dicía esta mañá que as informacións sobre o proxecto que se están a coñecer estes días son unha nova decepción. Neste senso, Paco Reyes di que nada se sabe do parking previsto con 1.800 prazas, nin do túnel que debería ir por debaixo do tren. Así lamentou que Compostela Aberta se esquecera do proxecto de Herreros, que defendeu unha campaña electoral e agora sexa colaborador, di, do PP no boicot ao proxecto inicial. Esta é a situación, polo tanto, decepción tamén, descontento e preocupación
polo que comeza, parece ser, a tomar forma dese proxecto de estación intermodal. Hai que darlle as gracias, neste caso, ao Partido Popular. O Partido Popular foi quen de boicotear absolutamente o protocolo, foi quen de boicotear o proxecto de Herreros, foi quen de boicotear a estación intermodal do AVE de referencia para Galicia en Santiago de Compostela. Por certo, ca colaboración necesaria de Compostela Aberta polo que estamos a ver. Martiño Noriega tirou de retranca ao asegurar que Reyes sabe máis do proxecto que o propio Adif, xa que aínda quedan cousas por negociar. O alcalde defende que se conseguiu moito nos últimos meses e que agora sí, Concello e Xunta van da man. Iso polo que levamos pois estos meses traballando duramente e presionando duramente ao Ministerio e a Adif, non? Bueno, agardemos, non? Eu cada día sou máis optimista e agardo nas vindeiras semanas poder pechar un acordo que marque ese horizonte e do que todos saiamos polo menos relativamente contentos. A posición de máximos de cada quen vai a ser imposible, pero hai unhos meses recordo que únicamente tiñamos unha solución ferroviaria sobre a mesa, que a que se vai a executar este ano, e non había nada de pasarela, nin había nada da estación, do traslado da estación de autobuses, e ese ten que ser o horizonte de traballo. En canto á condición imposta por Adif de vincular a segunda fase do proxecto a un aumento d'1 millón de viaxeiros, o alcalde cree que é unha cifra asumible, tendo en conta que aínda non se completou a alta velocidade e que hai xa 2,5 millóns de pasaxeiros. E a marxe de Baos e da estación intermodal, hoxe volvemos falar unha vez máis da nave 5, unha vez aberto o concurso para ocupar eses 10 postos que conforman o recinto que serían dedicados á venda de produtos elaborados ou semielaborados para levar. O PSOE cree que con esta decisión Compostela Aberta está hipotecando as posibilidades do mercado. O PSOE ven de recibir a documentación sobre o concurso aberto para encher de contidos a nave 5 da Praza de Abastos. Unha vez analizados os pregos, o voceiro socialista cree que hai puntos que habería que concretar. Por exemplo, ponse como condición para instalar un negocio que os produtos cos que se elaboren os pratos se realicen con materia prima da propia praza. Un extremo que Paco Reyes ve difícil de demostrar, o igual que o punto que asegura que os negocios venderán produtos para o seu consumo en domicilio. O edil do PSOE lamenta que Compostela Aberta buscara unha solución para contentar a todos que, volve a repetir, non contenta a ninguén. Na súa opinión, o proxecto do Goberno para a nave 5 hipoteca o futuro do mercado. A verdade é que sorprende que se tardaran 10 meses en dar esta solución. Insisto, unha solución que o mellor que se pode dicir dele é un quero non podo, pero que ademais vai hipotecar durante medio século o que tiña que ser unha posibilidade extraordinaria de poñer en valor, de promocionar o turismo gastronómico, de facer unha gastronomía de mercado que non existe neste momento na xeografía do Estado, porque o que temos son mercados con restaurantes ou mercados gastronómicos, como pode ser o de San Miguel de Madrid. Isto podería ser unha posibilidade nova. E mentres os nacionalistas anunciaron que mañá no pleno votarán en contra do cambio de usos da parcela do antigo Hospital de Galeras para a súa utilización comercial. O BNG pensa que o último que necesita Santiago en xeral e este barrio, en particular, son centros comerciais. Rubén Cela explicou que a intención última é facer unha superficie comercial na planta baixa e usos diversos nos outros andares, así como un aparcadoiro. O voceiro do Bloque bota en falta un estudo de mobilidade antes de aprobar a modificación do planeamento. Os nacionalistas creen que se podería ter instalado outro tipo de equipamentos, como unha residencia de maiores ou centros de día. Cela amosouse sorprendido neste senso porque a postura de Compostela Aberta ao respecto sexa a mesma que mantivo o PP mentres gobernaba. Nos sorprendeu e nos sorprende moitísimo que o novo goberno de Compostela Aberta teña exactamente a mesma posición que tiña o goberno do Partido Popular a este respecto. E nese sentido, nos dixémoslle no seu día non ao Partido Popular e diremoslle mañá non a Compostela Aberta. Por qué? Porque se compartimos, por suposto, que é moi urxente darlle unha solución. En un plano máis institucional, o alcalde e o concelleiro de Convivencia recibían no Pazo de Raxoi a unha delegación do Ministerio de Auga e Medio Ambiente da República Árabe Saharaui.
Martiño Noriega e Xanduro mantiveron un encontro cos representantes do goberno saharaui encabezados polo ministro de Auga, que asinou no libro de honra do Concello. A intención da delegación era coñecer como se traballa en ámbitos como a recollida do lixo ou do tratamento do ciclo da auga. Tras o encontro, o ministro e os seus acompañantes visitaron as concesionarias destes servizos. O ministro amosouse moi agradecido co Concello e con Galicia, que dixo sempre foi unha rexión moi solidaria co Sáhara Occidental. Era unha persoa moi querida en Santiago, onte falecía aos 94 anos o pai José Isorna despois de que a súa saúde empeorara nos últimos tempos. O franciscano tivo moita presenza nos medios de comunicación. Onte falecía o pai José Isorna, aos 94 anos de idade, despois de pasar as 3 últimas semanas ingresado no Hospital Gil Casares por complicacións na súa saúde. Nos últimos tempos residía na Orde Franciscana de Noia, debido ao seu empeoramento. Moi querido en Santiago, o pai Isorna, natural de Cordeiro, en Valga, oficiou durante anos a misa televisada na TVG e publicou centos de artigos nas páxinas del Correo Gallego, sendo distinguido como Gallego del Año por esta casa. Ao longo da súa vida foi membro da Real Academia Galega, delegado diocesano de Medios de Comunicación Social no Arcebispado de Santiago e recibiu varios premios pola súa faceta xornalística. O pai Isorna foi soterrado esta tarde na súa localidade natal. A bo seguro, deixa un gran recordo para moitos composteláns. Esta foi unha xornada moi especial para os futuros médicos saídos da Universidade de Santiago e que poñen punto e final a 6 duros anos de estudos. Hoxe celebraban o seu acto de graduación. Os recén titulados posaban para esta fotografía que levaban anos agardando na Praza da Quintana e facíanno ante os rostros emocionados de centos de amigos e familiares que non quixeron perderse un día tan especial para os futuros médicos. Acto seguido tiña lugar a entrega de diplomas no Palacio de Congresos. Alí os estudantes intercalaron momentos de diversión grazas aos vídeos que eles mesmos estiveron elaborando todo o ano, con outros máis emotivos suscitados polas palabras do padriño da promoción 2010-2016, o catedrático de Medicina Ángel Carracedo. O doutor agradecíalles aos estudantes que elixirán unha profesión que dixo revela o seu lado máis humano, pois implica un servizo total á sociedade. A vez loubaba tamén os esforzos dos pais, sen os cales nunca poderían chegar a ser os médicos de hoxe. Os días 7 e 8 de maio, Santiago encherase de fútbol sala grazas á terceira edición do torneo Cidade do Futsal, que se celebrará na Cidade da Cultura e que conta coa colaboración de Viacua. Este torneo aspira a converterse no máis importante de fútbol sala en Galicia. A fin de semana do 7 de maio, os cativos de entre 7 e 12 anos teñen unha cita co fútbol sala na Cidade da Cultura. Serán 2 días cargados de deporte e xogos grazas á terceira edición da Cidade do Futsal. No marco desta iniciativa, Viacua encargarase de organizar varias actividades para ensinarlle aos pequenos o ciclo da auga. Somos conscientes de que as empresas debemos comprometernos, apoiar e colaborar coa sociedade, coa comunidade a que prestamos servizo, e co seu entorno. Neste caso concreto, trátase dun compromiso de Viacua cos nenos, coa práctica do deporte e cos hábitos saudáveis, coa cidade de Santiago, de Compostela e con Galicia en xeral. Durante a celebración do torneo, Viacua tamén organizará diversas accións divulgativas de contido didáctico para os máis pequenos, de tal xeito que podan coñecer dun modo ameno e divertido a importancia que ten a auga, do seu cuidado e da súa protección. O éxito desta iniciativa está avalado polos resultados obtidos nas edicións anteriores. O ano pasado deronse cita un total de 430 nenos que participaron no torneo de fútbol sala, distribuídos nuns 80 equipos. A parte dos cativos, ata a Cidade da Cultura acudiron máis de 4.000 persoas. Nesta ocasión espérase como mínimo igualar esta cifra ou incluso superala. Así, o presidente do Santiago Futsal, Ramón García, aseguraba que se están inscribindo tamén cativos de fora de Santiago.
Vaise facer unha campaña entre clubes e colexios de toda a comarca para que poidan disfrutar deste evento, que non só será totalmente gratuito, senón que tamén incluirá numerosos regalos e sorpresas para todos os participantes. Este ano, a interacción cos xogadores do primeiro equipo será aínda máis intensa, posto que adestrarán a varios equipos e farán exhibición de 3 contra 3 nas pistas instaladas. Esta nova edición da Cidade do Futsal contará con 4 pistas de fútbol sala, zonas de xogo con hinchables, pistas de voleibol e actividades formativas de biacua. As inscricións tramitaránse nas oficinas do Santiago Futsal ou por correo electrónico. E remata, por certo, a Liga de Fútbol Sala pro Santiago Futsal despois de que o venres pasado se despediran na súa casa no multiusos de Sar. Agora toca poñer punto e final e farán na pista do Jaén. O adestrador Santi Valladares sabe que ningún equipo se xoga nada, pero confía en facer un partido vistoso. Pola súa parte, o xogador Iker López facía unha valoración moi positiva desta temporada a pesar de todos os problemas. Cuando tienes que viajar a Jaén después de 9 meses de competición, el cansancio acumulado ya es considerable, pero prefiero viajar en estas circunstancias y no viajar jugándonos pues un descenso, por ejemplo, ¿no? Sí que es un partido que tanto para un equipo como para el otro, pues no nos jugamos nada, pero nada que no sea pues ascender un poco más en la clasificación. Entonces pues lo que intentaremos es que sea un partido pues vistoso para la afición de Jaén. Tanto ellos como nosotros, pues ya te digo, nos jugamos el poder quedar un puesto más arriba, un puesto más abajo. Pero conociendo el perfil de los dos equipos, en el momento que el balón empiece a rodar y que haya la primera falta, creo que vamos a ver un partido de mucha intensidad y muy competido, porque Jaén no es un equipo que se arrugue y nosotros tampoco. Una temporada positiva, yo creo que el objetivo prioritario del club se consiguió, que era la salvación y más después de pasar momentos muy complicados, como pasó el club, que ha salido adelante, que yo creo que es lo fundamental, y encima se salvó la categoría a falta de unas cuantas jornadas y yo creo que una temporada positiva en ese sentido, para todos. E imos xa, como sempre, coas nosas recomendacións para o seu tempo de lecer. Velaí teñen a nosa axenda cultural. E botamos tamén un ollo ao tempo que teremos nos vindeiros días. As predicións facilítanos Meteo Galicia. Mañá xoves agardamos unha xornada de ceos parcialmente cubertos e incluso teremos posibilidade de chubascos no leste de Ourense. Xa co avance do día os ceos irán quedando despexados, as temperaturas apenas experimentarán cambios e o vento soprará moderado do nordés. O venres os ceos estarán despexados en xeral, aínda que haberá nubes baixas no extremo norte da comunidade. As temperaturas mínimas van sufrir un lixeiro descenso, pero as máximas non terán cambios. Os ventos soprarán de compoñente norte, frouxos de mañá e irán aumentando en intensidade co avance do día. O sábado non se esperan grandes cambios. Deste xeito pola mañá os ceos estarán despexados na metade sur e anubados na metade norte. Xa a partir do mediodía quedarán bastante despexados en toda Galicia. As temperaturas apenas experimentarán cambios.
Mañá xoves en Compostela espertaremos con ceos que alternarán nubes e claros e que logo quedarán despexados. O vento soprará moderado do nordés e as temperaturas apenas mudarán. O venres amenceremos con ceos despexados que persistirán todo o día. O vento soprará moderado de compoñente norte. O sábado espertaremos con nubes, pero cara a tarde os ceos quedarán despexados. As temperaturas mínimas baixarán ata os 5 graus e as máximas subirán ata os 16. O vento será moderado do norte. Aquí deixamos este repaso da actualidade en Santiago e de actualidade municipal imos continuar falando de seguido, neste caso no Faladoiro, onde reuniremos os representantes de todos os partidos políticos que conforman a Corporación Compostela. Con eles volvemos agora mesmo para debater, como dicimos, os temas que están agora mesmo de actualidade na nosa cidade. Graciñas por atendernos. Vémonos agora.